Sobre la desobediencia, de Erich Fromm. Recomendo moito ler este libro, que é bastante bo de ler, que se está editando, que o podedes atopar. Fascismo. Eu sabía, por iso o collín agora, que neste libro Erich Fromm nomeaba a Marinetti. Marinetti é un dos precursores intelectuais do fascismo italiano. Algo que aquí non nomea el é a Valentin de Sandpoint. Vou ao tema. Marinetti, principios do século XX, crea un manifesto do home futurista. E aí fai unha exaltación da guerra e todo o máis, pero ademais escribe cousas moi misóxinas. Queremos glorificar a la guerra, lo único que da salud al mundo. El militarismo, el patriotismo, el brazo destructivo del anarquista, las hermosas ideas que matan, el desprecio por la mujer. Deseamos destruir los museos, las bibliotecas, luchar contra el moralismo, el feminismo y todas las mezquindades oportunistas y utilitaristas. El ojo ben, Valentín de Sandpoint, que eu agora non o teño aquí, ela crea o Manifesto da Muller Futurista, en resposta a este manifesto de Marinetti. Valentín de Sandpoint tamén é precursora do fascismo. Critica o feminismo e propón unha cousa moi revolucionaria, que é a idea de que non hai homes e mulleres. Fala de que hai mulleres moi masculinas, homes moi femininos, e que o importante é seres humanos, e fala dunha cousa que tamén falaría Marinetti, que é desa potencia creadora, poder mudar o mundo por un mundo mellor, rachar con todas estas ideas burguesas. A ver, soaba ben, as cousas como son. E ela si que entra aí e mete unha idea moi potente de que as mulleres teñen que ser como os homes. E si que deixa, aínda que non aparece así redactado, é que eu non o teño aquí, vale? Si que é o rachar co xénero. Non hai xénero, non hai homes e mulleres. Non hai categoría por sexo, senón categorías de seres humanos. E toda esta leria, que soaba ben, é que son precursores do fascismo italiano. Por que veño eu e me poño a ler? Porque eu si que vexo ideas totalitaristas no progreso. É que somos progresistas, o progreso, vale? Antes de Mussolini había un movementos sociais que falaban de futurismo. Chámalle futurismo, chámalle progresismo, que falaban de rachar con estereotipos, con roles, con aquelas cousas burguesas, coa igrexa e as religións como estaban establecidas. Futurismo, progresismo. E soaba ben. E íase facendo, por iso eu digo, cando ti chegas a un Mussolini ou cando ti chegas a un Hitler, detrás diso está o micro, é dicir, está a sociedade avanzando no micro, nos seus grupos de socialización, normalizando cousas. Normalizar é sempre a arma máis poderosa do poder.
E cando a poboación, en por sí, sen lei, xa asume que isto é así, daquela si pode chegar un Mussolini e facelo real, porque de repente non nos parece tan extraño. Volvo ao dos camiños. Se agora colocamos cartéis que din esta é a ruta marcada e non podes sair do camiño, non lembro agora como o poñen, pero está a advertencia, non podes sair do camiño, tacatá, e as persoas asumen este é o camiño que marcou, voulle chamar o poder, a Xunta, o Estado español, o que sexa, e temos que respetalo, e logo hai un discurso que di porque a xente ponse en risco e logo hai un gasto de diñeiro público en rescatar, non saias do camiño porque nos comprometes a todas as persoas, logo poden chegar cunha lei, por exemplo, que para min tamén sería anticonstitucional, que propoña unha multa ou que ti pagues os gastos se rompeches un pé, escordaches un pé nun camiño alternativo que ti colleches, pero ese era un camiño público. E agora, vas a urxencias e din, saíches da ruta PR non sei que. Agora tens que pagar os gastos médicos. E a sociedade diría, é que é normal, porque temos que todos pagar porque ti saes da ruta que che marcou a Xunta de Galicia, por exemplo, as que faga aquí. Pillámolo. Para min sería anticonstitucional. Eu teño dereito de libre circulación, é un camiño público. E a sanidade é pública, teñome que atender, escordei un pé aí. Pero podemos lexislar así. E ninguén vai dicir nada porque é que é o normal. A normalización é a grande arma do poder. Eu creo que se entende isto. Eu, nese caso, digo, eu desobedezo. Eu, cando vou facer esas rutas, a veces ten 8 kilómetros e a min pareceme pouco. Ou vou eu daqui ao carallo do mundo para andar 8 kilómetros. Eu para andar 8 kilómetros non preparo unha mochila, nin me poño aí de senderista, nin para 12. Vou pasar o día por aí e quero andar máis, eu saio do camiño, eu desobedezo o que di o cartel, porque me acollo a rango de lei, a unha lei maior. Teño dereito de libre circulación. Eu descargo un mapa cartográfico e da ruta, saio e enlazo a noutro sitio por un camiño público. Desobedezo. Pero desobedezo atendendo a unha lei que me di que eu teño dereito de circular libremente polo país. O mesmo cando chamamos, no que me pasou a min, que me chaman delincuente, ¿sí? É un delito, ¿sí?, de discurso de odio, aínda que isto non estea recollido en ningún sitio. E isto asumiu na sociedade. Logo puido sacarse unha lei que castiga a liberdade de expresión. A liberdade que ti tes de cuestionar unha lei futura ou unha lei que hai. Ti podes dicir, vou coller outra lei. A nivel laboral, eu poderei cuestionar a lei actual, a lei educativa. Eu poderei cuestionar a lei educativa. Calquera lei. E dicilo. E isto non é nin odio, nin é unha cousa aí contra os políticos que se pode penalizar. Pero poñamos que comezamos a normalizar, que dicir, é que os políticos son todos uns desgraciados. É que este goberno da Xunta é un desgraciado, son caciques, que na linguaxe temos esa hipérbole, son todos uns ladróns, imaginemos. E agora que dixan, non, é que non se pode falar así contra o goberno. E que dixan que isto tamén é un delito de odio, un ataque á democracia.
Están aí porque todo o mundo os votou. Todo fan ben. E ti a calar. Bueno, pois se normalizamos non poder opinar, contradecir o poder a unha lei redactada polo poder, se o normalizamos, imos facendo ese camiño cara a un totalitarismo. E ese progresismo, para volver aquí, o progresismo é aquel manifesto futurista que foi precursor do fascismo italiano. Podemos caer novamente niso, que ademais tiña, e que ben moi ben ha caído, tiña esa idea de que non hai homes e mulleres. Aquí chegou unha muller e dixo, espera, como que odio ás mulleres? Non, eu que son muller vou non explicar. Non hai homes nin mulleres. Hai seres humanos e temos que ser non sei que. A ver, que isto... E falaban da guerra como forza creadora. E ao mellor hoxe parécenos unha barbaridade. Pero isto ia entrando. E iso era futurismo. Iso era o progreso antes do fascismo.